I heard Grandpa on my transistor radio, though he turned in his bones 20 years ago. And he said, kid, there's something that I'd like to show you. Get your things, it's time for us to go. So I grabbed my backpack and my flashlight and a bag of caramel corn. I got my bicycle and the radio, and I headed on the road. I said, I'm ready for what I'm about to see. Ahí está. Venga, veamos por aquí. Miren, es que luego ya los llamaba. Hola, ¿tu nombre? ¿Cómo son ustedes? Laura, Alice. Mira por un taquique. Forte. Niños, benvidos a miña fermosa Costa da Morte. Sabedes quen son? Chámame Trasky, coñecédelo? Sí, eu teño aquí na camiseta. Pois debe ser ese, sí. Porque a mãe di, son un trasno desta Pues costa. mi gata ya me va a acompañar de la Costa de la Muerte. Perfecto. Porque yo ya llego. Escoitade, porfi, logo contádesnos. Dice, son un trasno desta Costa da Morte, son de cor verde con capucho azul, ese. Levo na man un faro máxico, pois é fareiro, ocupase de que todos os faros estén acesos. Dice que vai desde Malpica ata Fisterra. Dice que é moi rápido e que ao mellor non o podedes ver, así que estade moi atentos. E tamén di, ollo con estes maiores, porque di, pero ás veces transformo-me en humano e parece un camiñante. Así podo estar entre vós e non vos dades conta. Así que se algún de vós ou destes grandes vos parece raro, Esta estad marca. atentos. Non sabemos se a ten. Pues a mí me parece uno raro. A ver, ainda di máis. Dice, ai, atentos a isto, teño un reto para vós, pero como é un pouco complicado, como aínda que son moi fedello, quixen que os meus trasquiaxudantes vos botasen unha man. Que los trasnos se transforman Camiños Faros é unha ruta de 200 km. Vaise desde Malpica hasta Finisterra. É a Costa da Morte. Chamase así porque houve moitos naufraxios con farecidos. Os trasnos queremos que todo o mundo o vexa porque é ben fermosa. Aquí vai a prova. Buscade ao trasquiaxudante Pi. Entre todos tenes que decir 3 veces a palabra e chascarraschas. Di, chascarraschas. Chascarraschas. A vez ou non conseguiredes o trasquipunto. A ver, tú dis. Algúns de vosotros participan moitos. Sale ao grupo e escoitade isto. Estáis a facer un tramiño da cuarta etapa do Camiño dos Faros. Os maiores van mañá desde Laxa ata Arou. Vos empezastes en Camelle, hoxe. E sabedes que nesa etapa hai unha praia que en lugar de area ten cristais. Que non a visteis? Sí, vela. É ben bonita. Non cortan. E agora conto-vos a prova. Buscade a un trasquiaxudante e decídelle cada un de vos unha norma que se debe cumprir ao camiñar pola naturaleza. Non se vale repetir. Os vosos pais e nais podemos axudar.
Confío en vos, niños. ¡Chascarras, chas! Transistor radio. Going to bed. Seems I'm meant Verdes, azules. Que Omar devolvía. Vivía nunha casiña tirado de camello. Ao seu carón podemos contemplar parte da súa obra vital. Era un home alto, branco, ¡Vamos para lá! Mira, ven. ¡Hala! show me then where I am is the show. Where I am is the show. Where I am is the show. mira, ve aquí. ¡Otra pulpo! La señora Eucolio de Sabadell. Aparece un camino que pasa mapiñas. ¿Sabéis de qué camino fue el lugar de salvamento? De barcos e os moitos naufragaban ali e as súas gentes arriscaban a vida para axudalos. Agora, a prova, entre todos os nenos do grupo, deciden un animal. Viaxe na Costa da Morte. Decídello ao oído a un trasque axudante. Representado en grupo con mímica aos vosos pais e nais. Se adivinan gañadores outros trasque punto. Non vale facer trampa. Jajejijoju. Pasamos por Camello, onde vivía Man, o alemán que morreu de mago. Pasamos por sitios como o Coido da Señora, o Coido de Sabadell, preto dunha aldea medieval cos seus petroglifos. Que queres, azul ou verde? Saídes coñecendo a miña terriña. Que ben! Que ilusión me fai! Uy, esto no, aquí no hay chicho. Hala, otro más. Non sei, No, nada, aquí no hay nada. Estos son los gamberretes de... A que non lle tocaba? Uy, ya esto. Este es otro. Ay, esto me parece sí.
xogado, tres niños. Aquí tenes a última proba. Xuntádevos os dous equipos, azul e verde. Facede unha pirámide humana, como a do debuxo. Adultos debaixo, medianos ao medio e pequenos en riba. Facede unha foto e ensinade aos dous trasquiaxudantes e gañade dous trasquipuntos. Para rematar, buscade o trasqui superaxudante. El vos dará o trasqui premio. Recoñecerédelo porque ha levar unha espiral pintada na tripiña. Jajejijoju. Noraboa, tres niños. E ata pronto. Chascarrachás. Chascarrachás. Veña, facerse a pirámide. Planes go. We know a place where no ships go. Hey, no cars go. Hey, no cars go. Well, you know. Voy a hacer unas preguntas y no me contestéis. Quien sepa la respuesta, que levante la mano, ¿vale? Nada más. Era lo que quedaba, Vaya barrao. Iker. ¿Dónde está el manto? Pasa por ahí. Ahora sí. ¿Cómo es el nombre? Ismi. Isban. Isti. Laura Verde. Lucas, Nuno. Este es mi hermano. Hola, me llamo Daniel, me lo pasé muy bien en la ruta del Faros. Y yo soy su hermano Dani. Espero volver. Paseino moi ben. Que foi o que máis gustou? O que máis me gustou foron as aventuras. Porque eu tuve moitas aventuras. Caíme nun charco. Mollei os calcetines. Entroume barro, fun polas pedras. Gustoume moito as aventuras. Hola. Me lo pasé muy bien en la caminata de los trasnos. ¡Hola! ¡Soy Trasnito Isti! ¿Y qué fue lo que más te gustó? Pues lo que más me gustó son el bocadillo que tomé hoy con chorizo riquísimo. Y buscar puntitos. Y buscar puntitos y flechas y pies. Mira, ¿y lo más difícil qué fue? Pues encontrar el regalo. Encontrar el regalo, fue chungo, ¿eh? dile chao, Trasnos. Chao, Trasnos. ¡Tiri!